Os arquitectos Juan Creus e Covadonga Carrasco visitaron a praia do Porto de Quilmas, unha aldea de Carnota, hai uns 10 anos, e xa no momento tiveron claro que alí querían ter un pequeno refuxio para eles. Decidiron rehabilitar unha das moitas casetas de mariñeiros que hai na zona, respetando a estrutura e os materiais tradicionais. Todas as casetas teñen un uso mariñeiro, é dicir, que son casetas para guardar os aperos dos mariñeiros, tanto os tramallos, como os remos, como as propias embarcacións. A única innovación é o aproveitamento que fan da luz a través dun lucernario no cumio do tellado. Son unha das fachadas ten ventás, a que mira ao oeste, co que só recibirían luz cara a tardiña. Abrindo o lucernario notan pasar o día dentro da propia vivenda, que carece de luz eléctrica. E é moi bonito porque, claro, vai cambiando o sol de posición e vas tendo reflectidos os raios, non? Aquí no espacio, vai cambiando a luz, non? É un espacio como bastante agradable cando recibes a luz cenital, non? Quixeron conservar a distribución interior dunha nave de pescadores, cun espazo aberto onde durante anos gardaban a súa propia embarcación e que agora ocupa unha cama infantil. Utilizamos un recurso que tamén nos pareceu interesante que utilizan os mariñeiros aquí, que é arrimar as paredes ou colgar, non? Da propia estrutura da caseta os utensilios, non? Entonces os nosos utensilios, que o que necesitábamos era cociñar, dormir, non? Un pouco de aseo e tal, concentrámoslo nun único mueble que arrimamos a unha parede e parte del colgámoslo tamén dunha das terchas da estrutura. Un único moble de madeira concentra a cociña, o aseo e unha cama elevada suxeita ás vigas que imitan o esquelete dun barco. Para estes arquitectos, que tamén deseñaron a sede da Fundación Luis Seoane na Coruña, a modernidade moitas veces non é máis que dar continuidade ao que xa existía.